20:40, seguimos en Hora Galega, a hora da nosa xente. Antes de comezar esta viaxe, temos que coñecer o tempo que vai hoxe en Galicia. Como imos facer? Como sempre, cos nosos meteorólogos amateurs, pero a vez moi profesionais que xa saben que están capacitados, perfectamente capacitados, para contarles calquera inclemencia meteorolóxica do día. O caso é que eles teñen unha condición que teñen que facer co seu toque de originalidade. Así que imos ver que película nos teñen preparada hoxe. 3, 2, 1, comezamos programa, compañeiros, imos co tempo. A primeira en entrar é Ale desde Vigo. Dentro. Mira que tamén pinchar unha roda nada máis empezar, a ver se damos cambiado. Mira, aquí pon que como máximo tes que xirar 25 graus, e así como moi pouco 15. Bueno, espera, exactamente 23, xire 23 graus. E pon tamén que teñen que estar os ceos despexados. Estás segura? Sí, hombre. Ai, espera, é que estaba lendo o tempo en Vigo, pero déixame, xa fago eu, déixame. Prevenido Vilares, imos contigo desde Santiago. Día histórico na televisión de Galicia no Hora Galega, porque é a primeira vez na historia que vimos no 11 de outubro do 2025 a gravar aquí a Praza do Obradoiro, Santiago de Compostela. 22 graus, sol, maravilla, vamos! Prevenida Hilda, imos co tempo en o Grove. Volviches. E ademais volviches cunha forza como no verán. Ai, soliño, 20 graus hoxe aquí no Grove, que parecen máis, a sensación térmica é maior. Pero vouche dicir unha cousa, tanto te vas que eu abrín horizontes, volvime moderna, vaime o poliamor, así que vas ter que compartir coa choiva, porque a choiva deixa unha humidade que non deixas ti. E no Nadal, ollo, aí sí que non hai poliamor, aí vou estar coa neve soa, que queda mellor nas fotos. E aquí no control en Ames temos aire acondicionado, así que fora non sei se fai sol ou chuvia ou que, pero estáse de maravilla. Eles son unha maravilla, teño que dicir que Hilda vese que se instalou no xénero da comedia melodramática. Hilda, a ver, hai que ir avanzando como os teus compañeiros porque te vemos moi sentimental últimamente co tempo. Dito isto, xa temos o tempo comprobado de hoxe, agora Adri toca viaxar ata Vigo, concretamente a Matamá. Así é la vela porque